A maior parte dos xogadores, empregados e directivos do Club Deportivo Boiro realizaron xa as probas serolóxicas co obxectivo de iniciar a pretempada con total seguridade. En la jornada de hoy, teniendo en cuenta que la Xunta aprobó esta semana el protocolo para poder iniciar los entrenamientos y está establecido el inicio de la liga para el 24 de enero, pues estamos haciendo los diferentes test serológicos para confirmar que toda la plantilla y cuerpo técnico estamos libres del COVID y poder iniciar con las máximas garantías posibles este inicio de pretemporada tan atípico. O inicio da Liga está previsto para o 24 de xaneiro, polo que cada 15 días repetiranse os test en todos os adestramentos e xornadas de competición adoptaranse as máximas medidas de hixiene e prevención para evitar contaxios. La verdad es que aún por encima de la situación que vivimos ahora en Boiro, con una incidencia acumulada de 1.200, tener que verte no obligado, pero con la tesitura de empezar a entrenar, me parece un poquito temerario. Así que bueno, por eso estamos haciendo los test serológicos, vamos a hacerlo cada 15 días, después tomaremos las medidas sanitarias y preventivas oportunas e intentaremos, en la medida de posible, intentar evitar contagiarnos. A pesar das dificultades engadidas que supón a pandemia, Cristian Pérez asume con ilusión o reto de adestrar o primeiro equipo tras varias tempadas a cargo das categorías inferiores. Estoy muy contento con la plantilla que tengo. Sí que es verdad que tuvimos dos bajas bastante importantes de dos jugadores que ficharon por equipos de tercera división, pero bueno, creo que tenemos una plantilla totalmente equitativa y competitiva para poder afrontar esta temporada con garantías.